Unesco. Unha muller foi quen transformou a política de vivenda neste país en beneficio das maiorías sociais. É Teresa Taboas. É a número 1 por Pontevedra. Antes de comezar a miña intervención, quixera, en primeiro lugar, a todas as xentes que están hoxe aquí de Pontevedra, de todas e cada unha das comarcas, agradecerlle a enorme honra de poder encabezar a candidatura pola provincia de Pontevedra. É para mí unha enorme responsabilidade, pero vou traballar arreo día a día ata que chego o 1 de marzo para obter o mellor resultado, porque este país e todos os militantes do BNG o merecen. Moitas grazas. Comeza hoxe unha longa andaina que remata o 1 de marzo. Temos todos os que estamos aquí, militantes e non militantes, simpatizantes, unha a unha, ir veciño por veciño, veciña por veciña, e dende a ilusión, e dende a forza da razón, contarlle cal é o proxecto do BNG, contarlle que é o único proxecto posible para este país, o único proxecto feito dende para Galiza. Disque, porque vexo eu nas vallas publicitarias, que hai unha xente 007, 009, perdón, non é James Bond, é do 009. Nós, os nacionalistas, temos centos, milleiros de xentes con licenza para cambiar este país. E temos que explicarlle aos galegos e galegas, cando nos din, pero por que dicides que o nacionalismo, por que dicides que o autogoberno é benestar? Hai que explicarlles por qué, polo miúdo, con cariño, e dicirlles por qué. Por exemplo, e poñer casos concretos, nas infraestructuras. Por exemplo, temos que continuar a que dous partidos, dúas forzas políticas, que son franquicias de Madrid, segan a decidir por nós. Queremos ser actores do cambio ou queremos ser espectadores de novo? Queremos que nas infraestructuras unha forza política decida dende Madrid privatizar o eixo máis importante do noso país? Calquera nación, calquera país ten nos seus eixos de comunicación principais un elemento estratégico, polo tanto, nunca pode ser privado. Os elementos de comunicación, como é a P9, teñen que ser públicos, e iso non o podemos permitir nunca máis. Cando se fala de políticas de vivenda, había aquí políticas de vivenda ou tivemos que vir os nacionalistas a poñer en marcha por primeira vez na Galiza unha verdadeira política de vivenda pensada para a xente? Non é casualidade que a primeira lei de vivenda a nivel estatal que levou a rango de lei a rehabilitación sexa unha lei feita polos nacionalistas? Pois non é casualidade, porque está feita dende o coñecemento do propio, porque sabemos que o noso país ten moito patrimonio que recuperar, porque sabemos que unha nación que quere ter futuro ten que tender pontes dende o pasado, recuperando o seu rico patrimonio, porque creemos na rehabilitación, fixemos a lei de vivenda.
Temos que explicarlle a xente, cando nos acheguemos a eles, con esa ilusión e con esa razón, temos que explicarlles por que é importante ter autogoberno, por que é importante decidir dentro noso, por que temos que ser maduros nas nosas decisións. Cando falamos de urbanismo, cando falamos de territorio, unha nación se sustenta sobre un territorio, e ese territorio é finito. Ese territorio pode rematar se non está pensado e planificado con razón, se non está pensado para todas e todos. Acabouse ese urbanismo, esa varita máxica para facer ricos a 4 ou 5, sen ter en conta cales son as necesidades da xente. Acabouse ese urbanismo. Por eso temos que facer a ordenación do noso territorio e do noso urbanismo dende e para a xente. Eso que temos que facer día a día. Por eso temos que explicarlo a xente. Por eso é importante o autogoberno. Cando falamos de transportes, a min faime gracia cando nos queren seguir ou tentan convencernos de que somos a periferia. A periferia de qué? Non somos o centro do noso propio mundo. Somos o centro do noso propio mundo e como somos o centro do noso propio mundo temos que dende aquí planificar o transporte por mar, por aire ou por terra cara ao interior do noso país e cara a outros países, pero dende Galiza, dende aquí, en círculos concéntricos, pero con centro en Galiza. Queremos ser actores ou queremos ser espectadores nun momento mundial de tantas dificultades económicas. Queremos ver dende as gradas de Galiza como dende Madrid se está facendo a maior privatización de cartos públicos inxectando cartos aos bancos. Cartos que nunca redundan en beneficio da xente, da nosa xente, dos galegos e das galegas, dos pequenos e dos medianos empresarios. Eses cartos foron para tapar, para agochar as falcatruadas que cometeu ese capitalismo deshumanizado. Temos, polo tanto, todos e todas, un a un, facer de correa transmisora do proxecto nacionalista, ir por todas as casas, por todos os sitios, explicándolle a todos o que queremos para o noso país, como dende o propio, como dende aquí, somos quen de sacar o noso país adiante. Porque xa fomos quen tamén de sacar outras economías. Fomos as mans de América e as mans de Europa. E agora que falo de que fomos as mans de América e as mans de Europa, non quixera esquecer aquí como nacionalista, e desde aquí quero dicilo claramente, o nacionalismo manda, e eu en concreto como filla de migrantes, dicirlle a migración que o que nunca vai facer o nacionalismo é coller as carabelas e ir polo botín dos votos a América. O que quere facer o nacionalismo, porque para nós a emigración é un símbolo de dignidade, da forza do traballo de todos aqueles que tiveron que coller a maleta e marchar lonxe da súa terra. Como dicía Castelao, ende xamais tiven vocación de migrante. Ningún galego ni ningunha galega tivemos nunca vocación de migrante. A emigración foi produto de que non había nin traballo, nin oportunidades na nosa terra. E iso que queremos dende o BNG. Polo tanto, traballo e vida no noso país, traballo e traballo digno, traballo e oportunidades, futuro en definitiva. E o único proxecto que o ten é o Bloque Nacionalista Galego. E ademais temos o creto
o creto de ter traballado fronte ao Goberno, dirixidos polo portavoz nacional, por Anxo Quintano, candidato a presidente da Xunta. El é quen dirixiu durante estes 3 anos e medio, máis ben, nestes 3 anos e medio, dirixiu un equipo de xente no que traballamos todos e todas coa ilusión e coas forzas de sacar e de mellorar, de facer este país máis próspero. Quédanos todavía moito que facer. Eu sempre digo que non podemos caer na trampa do espello. Temos que mirar a traveso do cristal, porque hai todavía moito que facer, moito que nos están pedindo os galegos e as galegas, e temos que continuar a traballar. Por eso precisamos que a partir do día 1, a través de unha forza maior do nacionalismo que encabeza Anxo Quintana, poidamos continuar a traballar, poidamos acadar esa Galiza que se merecen todos os galegos e galegas, que se merece este país porque temos forza, porque temos moita potencialidade como pobo. Polo tanto, vos pido eso, que dende hoxe e ata o 1 de marzo traballemos todos man a man por obter o mellor resultado. Moitas grazas.